Illas Azores, un dos arquipélagos da Macaronesia, neste caso portuguesa. Viaxo, en primeiro lugar, á illa de São Miguel, no Nadal de 2023. Nesta illa, chego de noite a Ponta Delgada. Desgrazas da vida, comparto un taxi e acabo bastante lonxe do meu aloxamento. Así que nada, o que aforrei compartindo o taxi, pois desfago o camiño andando, que case me leva media hora, máis de 1 kilómetro andando ca miña maletiña, dende o Sarroque este case. Bueno, finalmente cheguei ao hostel e aínda non moi tarde. Así que o hostel a verdade que estaba moi ben, chamábase o Illa Hostel e tiña tanto habitacións privadas como zona de hostel, de compartir unhas habitacións chulas, recién modernos, recién reformado, almorzo incluído. A verdade que o sitio estaba genial, super recomendable. Eu estaba só, así que tiña a tele pa min e todo pa min. Moi recomendable, a verdade. Bueno, pois a noite vamos cear de noite boa a un indio e a verdade que unha experiencia a primeira vez, unha comida moi rica. Con un poquinho de picante, pero bueno, hai que poñerse picante a vida. E así comezamos o día seguinte. Pois explorei un pouquiño Ponta Delgada no día de Nadal. Nada, estaba todo moi baleiro, sen moito que facer, a verdade. Así que despois de pasear o Casco Vello, toda a zona da Mariña e demais, pois atopeime varios tenderetes de alugueres de vehículos. E como non tiña o carné físico, pois non me deixaban alugar. Finalmente nun sí que me deixaron, cambiou un pouco a viaxe porque, claro, viña sin o carné, sen poder coller coche por non telo, así que, pois nada. Collín o coche e fonme para a zona oeste da illa, a zona volcánica das 7 cidades. Un cráter inundado, espectacular, unhas estradas chulísimas para ir. Vas entre conos volcánicos, tapizados de verde, con moito gando. Unha gozada. Pois nada, despois de chegar onte a aventura de taxi e o tema todo de conseguir carro, preocupación, o hostel increíble, que breakfast. E aquí estamos, de conto. Seguir subindo o cráter arriba, a verdade que foi unha experiencia. Pasabas entre granxas de vacas, algunhas na estrada. Bueno, unha experiencia cada vez máis bonito que ti vas achegando e por fin chegas xusto encima onde está o cráter, onde se ve todo o cráter inundado. É unha auténtica pasada, un espectáculo. Hai unha ruta a todo o seu redor que se pode facer e nada, eu parei así en varios sitios, varios miradores, saquei a foto e despois seguín baixando hasta esta poboación que estaba ali. E nada, pois precioso, casiñas, animais, o verde, unha maravilla. Despois seguín ata chegar ata a costa, que hai tamén algunha zona de terma no mar, un espectáculo, pasando entre vilas, aldeas, zonas, a verdade que super bonitas, super tranquilas, onde pararte en miradores, a ver o mar, en fin, a tarde estaba se poñendo moi boa, así que era o momento de ir facer a trilla, había que facer o sendeirismo. Así que descubrín este percurso cerquiña de volta. E, en teoría, pois íbamos a facer moi rápido. A ver como saía. Ei, por fin nos puxemos co trillo. Pero con un super tempo, aínda que... Pois é toda historia dramática, porque só quedan... Peligro de morte. Só quedan 2 horas de luz. A ruta pon que se fai en 3. Así que... Se non caímos antes por un cantil. Mas assim é a vida nas Azores. De un momento a outro, chovendo. Non me podo queixar porque tive super bo tempo en toda a viaxe, non me choveu prácticamente nunca, salvo así 4 gotas puntuais. Sí que cheguei con fresquiño e, bueno, esta ruta foi unha maravilla porque daba toda a cara sur, un calorciño, un solazo, víanse cactus, claro, era a nivel do mar, precioso. Íbamos polo camiño, este que levaba por varias casiñas ao lado da costa, aínda que alucinante porque só se chegaba por este camiño, entón ou viña polo mar ou non lles quedaba outra. E nada, acabamos o día a fume de carozo porque se nos facía de noite,
pero demos feito a ruta, ou seja que a descansar o hostel, que me merecido, a verdade que foi un día perfecto. En conclusión, o Nadal empezaba moi ben, prometía, eu estaba un pouco depre porque non iba a ter coche, iba a estar perdendo un mogollón de tempo, non iba a poder ver a illa ben, nin ir a mogollón de sitios, só tiña como 5 ou 6 días para facelo, entón quería ir pois moi apurado. Ademais estaba descubrindo que había moitísimas rutas para ir, que iba a vir moi ben o coche. Así que, pois, insistido aí nas axencias e ao final conseguilo, e dar descuberto e aproveitado tamén este día así, con toda a zona oeste da illa, a ruta ao final ata o anoitecer, pois foi unha pasada. Así que era unha boa maneira de dar o primeiro paso nesta viaxe, que foi increíble. Vaya primeiro día, Continuará.